Esta iniciativa naceu coa intención de achegar a lectura a todos os públicos e convidar a reflexión, sensibilización e concienciación en temas tan determinantes como da violencia sobre a muller, a igualdade, os estereotipos e os roles de xénero. Importantísima, eu estou realmente impresionado da rede de apoio ás mulleres que sufren violencia de xénero que teñen estas ONGs na provincia, xunto con outras institucións que teñen realmente establecido unha serie de dinámicas de traballo fundamentalmente no eido educativo tamén, que é o que nos interesa hoxe con esta presentación, na que se preocupa non só da integración básica, como pode ser a vivenda ou a alimentación, sino tamén da integración real e social dos nenos e das familias na nosa sociedade vinculando pois non só vinculando os nenos a actividades tamén culturais ou participativas ou sociais nas institucións que hai na cidade de Ourense. Con esta finalidade, 19 libros chegaron hoxe ao ONG Valores na maleta viaxeira, entre os que se atopan a publicación Vivas para contalo, editada pola Subdelegación do Goberno e que recolle 13 microrelatos de vítimas de violencia de xénero e sexual. A ONG Valores botou a andar en 2013 co obxectivo de prestar asistencia a persoas en risco de exclusión social ou extrema vulnerabilidade, entre as que se atopan as mulleres vítimas de violencia de xénero, menores, maiores e dependentes ou a poboación do rural. Temos bastantes casos de vítimas de violencia de xénero. Traballamos o elemento preventivo, que nos parece fundamental, e logo tamén o elemento educativo, para que os nenos e as nenas destas mulleres tamén aprendan e se conciencien sobre diferentes ámbitos relacionados coa prevención. E logo tamén intentamos facer un traballo terapéutico con elas, porque obviamente necesitan axuda e apoio, unha rede de apoio importante. Entón, nos intentamos ser unha rede de extensión para que elas poidan contar con eses apoios. E a maleta, eu penso que ademais unha maleta é un elemento moi importante nas vidas das persoas que a veces non somos conscientes, pero nunha maleta metes cousas importantes, vas a lugares, a veces levas soños, a veces levas cousas que ti precisas para onde vayas e para onde veñas. Entón, sí que nos parece ademais un elemento metafórico importante abrir a maleta e atoparnos uns libros tan bonitos como estes e poder empregalos para cousas positivas. Para chegarse a Valores non hai máis que acudir á rúa Julio Prieto Nespereira, número 21, ou chamar